Música, tradición e fusión, solpores e viños Martín Kodax. Esta é a receita infalible do Xoves de Kodax, a proposta musical da adega para o verán arousán. Séptima edición, hoxe preguntaba, porque parecíame increíble, non? Que isto xa leve 7 anos. 7 anos, ademais, crecendo, 7 anos, intentando propoñer cousas diferentes o ano anterior e facendo mesturas cada vez máis sorprendentes, non? O ciclo de concertos arrincará o vindeiro 5 de xullo. A partir de entón, cada xoves de xullo e agosto a terraza de Martín Kodax converterase no epicentro da vanguarda musical de Galicia. Temos unha programación, creemos que fantástica, cun viaxe completamente diferente a outras ocasións, intentando traballar moitísimo, que sí que xa fixemos noutras edicións, que a fusión e as mesturas de estilos, pero este ano tamén viaxando xa non en estilos, senón tamén países e culturas, non? Esta edición, Guadi Galego e Iván Ferreiro serán os encargados de romper o xeo. Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre o día 12, Marcos Teira Translation Quinteto, Ela Negra o 19 e Uxía Senlle de Pedro 26 completan o primeiro treito do ciclo do mes de xullo. Compartir estes palcos é un pouco enxuntarse e ver como experimentas co artista que ves, non? Entonces, a mellor o que ti levas en mente que vas a facer isto, chegas ali e xurden pois ideas totalmente distintas, que é a maxia que ten este palco, que son concertos únicos e que non se volven a repetir. O Bravú da banda Xangai arrincará o mes de agosto, día 2. O 9 os protagonistas serán os sons brasileiros de Naxla Xami e Forro Mior, dando o relevo 16 ao ritmo cubano con Alejandro Vargas e Pancho Amat e el Cabildo del Son. Jenny and the Mexicats e Toñito García porán o broche de ouro co seu rockabilly fusión o 23. Y será un placer, un lujo poder estar aquí haciendo esta unión, ¿no?, atlántica entre Cuba y Galicia y Martín Kodax. Os xoves de Kodax tampouco mudan o seu carácter solidario. Un ano máis a billeteira destinarase de xeito íntegro a varias ONGs da contorna. As entradas subirán ata os 15 euros e poden adquirirse na páxina web de Martín Kodax cun máximo de 8 por compra. O luns 4 a partires do mediodía poránse a venda as dos concertos do mes de xullo. As de agosto estarán dispoñibles a partires do 4 de xullo.